A ver, outro día convidaronme a min e máis a outra xentalla aos mestre Mateo eses. Hola. Hola. Que, bueno, dixeronme, a ver, tes algo mellor que facer o día este? E dixen, bueno, pois pues, a verdad que sí que teño algo mellor que facer, pero, bueno, vou ir igual. Porque así aproveito e saco fotos no fotocole e así. A min e a outra xente histórica do Gali Twitter esa, que xa me dirás ti que facía uno medio, pero bueno, whatever, pois pues mira, se me invitaron a mí, por algo sería. Invitaron a Kele, a Bonmatui, a Xulia, a Sofía, a Esteban, e invitar a xente que tuitear cousas moi relevantes, esa é moi graciosa. Eu non, pero... que lle va a pasar? Bueno, no evento este houve así algúns puntos álxidos, e así, vou ir repasando algúns deles. Primeiro que todo, gustaríame destacar un pouco o vestiario da xente, que a xente bastante puto random. Este señor ver demasiada la Rag Race, espero que teña un rubil por aí. Porque había xente que iba casi como de chándal e outros que gastaron 3.000 euros no traxe. Vou poñer aquí fotos de así da xente que máis me ajustou e así. Tamén había moitos señores que parecían que iban no segundo pase da Charleston, pero bueno, whatever. O concepto como de nave espacial da Hala estaba bastante guai, é así. A parte de colocar de vez en cando algún pronome ben e de facer 4 ou 5 chistes ruralistas, como no, é para a gallega, ou sea, hai nos que facer Marcos, estuvo bastante ben, estuvo correcta a cousa. E a parte que estaba a percebe ser grelos... Non se despegue meu trabalho! Que bueno, que lle dou así como un plus de calidade a cousa, e así estuvo chusa. A min jutá, jutá a min, Non tuitear mal de cousa esa. Despois tamén tivemos... as premiadas, así, as premiadas e premiade. Que bueno, que para que hubieran que falar en gallego, tuvieron que pasar 4 o 5 categorías. Que bueno, que podemos esperar desta españolada básica? Por non comentar a señora que lle deron aí unhas cousas escritas en gallego pa que dixera, pero ella non sabía hablar el gallego e pasou de todo e marchou de aí. Ah, e a gran ausencia da noite, que foi o Toño este Sánchez, que foi o Land Rover outro día, que, bueno, xa de paso que foi ali, tamén o podía invitar a Jala esta, non? Persoaxe relevante así na escena gallega, que, bueno, é algo que se di nominada, non estaba nominada a ninguna cousa. Bueno, quitando o de mellor performance contra o ruralismo e o analfabetismo funcional do imaginario colectivo público gallego, pero, bueno, que esa, non sei que fixeron con esa categoría, pero que algúns jaladóns así resaltables. Como por exemplo, que non lle deran o premio ao mellor videoclip a Boyanka Kostova con este puta pedazo obra d'arte. Eu non sei por que, pero che gusta. Eu non sei por que, pero che gusta. Que de verdade, eu non sei que fai a xente, eu non sei que fai a xente que vota, pero bueno. E, como non destacar ao gran gañador da noite, que foi Rodrigo Vázquez, que dou un discurso que eso quedará para a memoria histórica gallega. Se non me inculcaron de negativo o cariño polo idioma, pola terra, polo país, pois seguramente non valoraría tanto como valoro. Traballar en Galicia, traballar en galego, facelo na tele pública de todos vós e tamén dos estades na casa e poder ter unha vida íntegra e plena en galego. Para min é un luxo, así que grazas. Que bueno, como xa ben dixen en Twitter, sin quitarlle mérito ao chaval, non é difícil resaltar entre a desoladora escena de iconas que nos proporciona a Jaieja, que todos sabemos pa onde tira. Ah, e como non mencionar tamén o papel e bebida gratis. As cervezas, os viños e os bocadillos de gratis agradeceronse. Ainda que quede cajara do gin tonic gratis, e iso de pajarlle a xente é así non. Pero gin tonic se queda gratis. Ah, que tamén nos sacaron na tele, e así é verdad, mención especial tuiteira desa. Mirar aí. Bueno, xa vai estando, así. Como podedes ver, moita españolada básica, moitos premios, momentos relevantes para os gallegos, e comidiñas gratis. Moi ben, a min juta, pa o ano e tamén, si me convidan, ao mellor, non sei. Isto valerá para presentar os mestre Mateo, e de presentar eu isto. Chuso! Chuso! Chuso!